O Concello de Ribadumia continúa coa súa aposta por inculcar o deporte á sociedade xa desde os veciños máis pequenos da casa. Por iso, súmase á Semana Europea do Deporte cun programa cheo de actividades que comezarán xa mañá sábado 23 e rematarán o sábado día 30. O Concello de Ribadumia está colaborando co deporte, que debemos de apoiar o deporte, que debemos de animar aos pais e ás nais e ao mesmo tempo que os nenos se xintan valorados tamén da súa actividade deportiva que veñen facendo ao longo do ano. Empezaríamos o sábado 23 cunha ruta urbana, neste caso pois estaría organizada a parte do Concello por Armenteira e Punto. O lunes e o martes nas instalacións que temos aquí en Ribadumia de San Espades, das 5 ás 6 da tarde e a partir dos 7 anos podes entrar a practicar libremente. Unha diversidade de actividades deportivas para todas as idades que terán no mércores 27 o seu día destinado aos máis pequenos con actividades nas que participan máis de 250 rapaces de 3 a 7 anos grazas á colaboración do Concello co CEIP Julia Becerra Malvar e o CRA de Ribadumia. Pois a facer diversos grupos para nos cales dividimos os nenos e van rotando dos distintos deportes que se van a presentar ese día que nos solicitou o Concello. Ademais de infantil e primaria, a ver se podemos facer algunhas actividades tamén para os maiores do colexio de secundaria. O broche final chegará o sábado día 30 coa celebración da Gala do Deporte que será conducida polo humorista Federico Pérez. Ademais, Ribadumia completa a Semana do Deporte con xornadas de portas abertas no Ximnasio Municipal e no Club de Tenis de Mesa do Concello do 25 ao 29 de setembro.